Vigo Debate traemos agora outro tema para comentar con nosos analistas, que é a exclusión de Vigo como porto nodal, porque outro tema que está xerando polémica, que se levou recentemente a un pleno aquí ordinario en Vigo, onde parece que hai unha postura máis ou menos común, pero de sempre as responsabilidades están repartidas. Uns, no caso do Concello, culpan especialmente a Xunta Galicia, dende a Xunta, pois, e dende o Porto de Vigo se culpa principalmente ao Goberno de España. Este respecto de por que Vigo non é porto nodal aínda, e habría que esperar, todavía uns anos para que sexa unha realidade a seguinte convocatoria. Teresa, como ves este asunto? Eu teño meridianamente claro. Porto nodal sí, pero sin ningunha dúbida. Vamos a ver, quero aclarar unha cousa, Marci, dices pleno extraordinario. Este tema xa o levou o Partido Popular a un pleno municipal en decembro, creo que foi. Claro, e acadou o apoio do resto dos grupos. Por que se leva ahora un pleno extraordinario? Porque, evidentemente, pois o alcalde tiña moitísimo interés en que pasara desapercibido o pleno extraordinario para que dera explicacións polo escándalo de Guns N' Roses. Únicamente por eso, porque a decisión xa se había adoptado nese pleno. Pero, bueno, a mí o que me gustaría un pouco, porque eu non sei a vos, pero a min hai xente que me pregunta que é iso do porto nodal. A cidadanía non ten moi claro o que supón ser porto nodal. Entón, en resumen, que é un porto nodal? Un porto nodal é un porto que é estratégico. É como, se o comparamos cos aeroportos, sería a diferencia entre ser un aeroporto de voos locais ou un aeroporto de voos internacionais. Entón, esta é a máxima categoría de portos na estrutura e na planificación de transportes europea. Entón, se ti tes esa catalogación, tes acceso a fondos especiais, fondos que só están destinados a eses portos nodais. Entonces, son fondos, ademais, que van para melloras do porto, van para infraestructuras, fondos millonarios, e que en este momento Vigo está a perder por non ser declarado porto nodal. O sea, todos temos a conciencia de que Vigo ten merecemento suficiente como para ser porto nodal, o sea, porque na escola nós estudiábamos, encheanos de orgullo estudiar que Vigo era o principal porto europeo de pesca, que era para o único que se refería o libro de historia a Vigo, e o libro de geografía e ciencias sociais, e a nós sentíamonos orgullosos de que Vigo figurara como o máis do máis en Europa en algún sector. Bueno, esta era a situación, é unha situación que se mantén, o sea, que en Vigo ten un crecimento sostible ano a ano, en fin, ten merecementos para ser porto nodal. A mí o que máis me preocupa é que ese comisionado nomeado fai máis de 2 anos que nunca visitara Vigo, o comisionado po corredor atlántico, visita Vigo e, bueno, que case nos dá unha bofetada na cara, que dinos que non merecemos ser porto nodal, e ainda por riba que na futura designación, que creo que dentro de 3 anos, que non vamos a ter merecementos. Pero de que está a falar este home? Porque claro, é que agora son declarados Santander e Castellón. Isto é como unha broma macabra. Pero, bueno, alguén pensa que Santander ou Castellón teñen máis valor que Vigo. Claro, é que se valoramos a cantidade e non a calidade, pode que teñan esos estándares. Claro, non é o mesmo transportar chatarra por máis toneladas que transportes que transportar vehículos para pôr a disposición dos cidadáns. Hai que cambiar esos criterios se Vigo non chega, porque todos temos claro que Vigo ten que estar aí. A Vigo valle supor visibilidade internacional, a Vigo valle supor estos fondos especiais dos que estou falando provenientes de Europa.
facilidades para exportación e importación, pero moi importante para a industria viguesa o tema da exportación. E que Vigo, vos recordades, cando éramos nenos, que nos coches poñíamos Vigo, Puerta del Atlántico. Era o eslogan de Vigo. E que Vigo continúa a ser a porta natural do Atlántico, as entradas de produtos e saídas, a entrada de Europa. Vigo é a entrada de América en Europa. Entón, para nós é importantísimo esta designación. E, dende logo, bueno, o espectáculo dantesco do comisionado facendo as declaracións que fixo, bueno, claro, é que hasta o propio alcalde, que nunca se escandaliza do que di en Madrid, bueno, como era comisionado non era Sánchez, saiu dicindo que era un erro todo o que estaba a decir sobre o Porto. Ori, aquí al final podemos entrar también lo típico, ¿qué es lo que prima más, ¿no? Si los motivos políticos o los técnicos, que antes hablabas, aludías también. Claro, es que siempre ese tipo de reflexiones es la que los hacemos los ciudadanos que además no hemos tenido ni tenemos vocación política o de actuación política ni tenemos visión suficiente porque no hemos estado en esos ámbitos, ¿no? Nosotros lo que pensamos es, en este caso, por ejemplo, pues evidentemente yo no tengo una menor duda, yo creo que Vigo no solo es uno de los puertos más importantes de España, del país, sino que es uno de los puertos referentes de Europa, es decir, que no puede estar de ninguna manera recibiendo un tratamiento como el que ha recibido. ¿Cómo se arregla, cómo se desarrolla eso, cómo se arregla eso, cómo se proyecta? Pues yo sospecho que es buscando el acuerdo político de los grupos que están introducidos en el debate. E pero, Manu, a proposta é directa do goberno da nación. Os seus grupos políticos non pintan nada. Isto, ni a Xunta de Galicia. Isto é unha proposta do goberno central. E o goberno central non fai a proposta de Vigo. Entón, habrá que salir á rúa. Non hai outra alternativa. Sí. Pues esto da mesa. Vamos a ver. Quede claro que a necesidade de que Vigo sexa porto nodal non só a necesidade, a obriga e ademais con merecemento de que sexa porto nodal é indubidable. Eso non o pode negar absolutamente ninguén. Extrañame que non nomearas que é o segundo porto que máis vehículos, máis automóviles, máis vehículos transportan en todo o país. E pronto lle pode coller ao mellor a Barcelona, pero bueno, eso é indubidable. Ahora, que pasa? Que os criterios da Unión Europea no seu momento eran por cantidade, por graneles, por combustible, que o que contaba era eso, os litros de combustible, os graneles ou non sei que, se fixeron esas normas, é indubidable que é absolutamente discutible que a calidade do que se transporta e o valor do que transporta ten que xogar un papel importante. Pero é unha norma que hai que modificar e que hai, en todo caso, que superar tamén políticamente, tamén con acordos, fundamentalmente as dúas forzas políticas que teñen máis presencia en Europa, con acordos que é absolutamente vital a ese respecto e non xogar a pequena política de en Europa estar en contra. Julio, que teniendo en cuenta el escenario político en el que vivimos y en el que nos movemos diariamente, ese tipo de acuerdos, ¿vamos a ser alemanes? Estoy seguro, absolutamente convencido de que no. Es decir, esto es algo que los partidos políticos o los representantes políticos tienen que reflexionar profundamente. A mí encantaríame poder debatir un día sobre as diferencias entre Alemania e España a ese respecto. Encantaríamos, porque é un tema de profundidade indubidable. Pero es que los alemanes nos acaban de dar una lección a ese debate. Pero eu quixera salientar unha cousa. É certo que é o goberno o responsable de propoñer cales van a ser os portos nodais cada certo tempo. Mira, eu o que si teño claro é que eu, si quero unha cousa, móvome. Eu me pregunto hasta que punto os dirixentes do Porto de Vigo, a Xunta que ten a responsabilidade nese tema portos do Estado, que ten unha responsabilidade sobre portos, entre outras cousas, porque nomea o presidente. Pero é que
realmente non teñen que ter tensionado este tema cando falta un ano e medio, 2 anos para que se decida cales van a ser os portos nodais, non se ten que mover, non ten que facer esforzos e presións e influir para que realmente o goberno supere as dificultades que ten en canto a graneles, non sei que, non sei canto. Ten que ter un papel crucial. E aquí enterámonos do papel do Porto de Vigo, enterámonos a posteriori, cando xa están tomadas as decisións. Eu penso que, indubidablemente, nos enteramos a posteriori. Eu creo que a presión que ten que facer o Porto de Vigo, porque o merece, porque ten datos contundentes, ten que ser moitísimo maior para que, en efecto, poda ir adiante. A miña preocupación nese tema é que, ao mellor, aí, igual que pasa con certas infraestructuras, cando empezamos a dividirnos, le decimos, isto hai que deixalo para logo, hai que non sei que, é que deixamos de consideralo como presionalo, como elemento prioritario, deixamos de presionar, e pasa o tren, e absolutamente se perde o tren. El desarrollo de una, ¿cómo diría yo?, de una explicación o de un... que tiene su sentido, pero que no es decir, es restarle la responsabilidad, la verdadera responsabilidad de la elección, claro. Está depositada en algo, ¿no? En alguien. Sí, sin duda. Hombre, que se puede presionar, que los periódicos pueden preparar la campaña, decirle, oiga, al gobierno, pues sí. Pero quien tiene que tomar la responsabilidad y que tiene que estar informado de las características de cada una de las propuestas que plantea y de los perfiles de los puertos que quiere favorecer con la designación, es el gobierno que le toque. Sin duda alguna. Quero decir, a ver, que eu non opinei desto aínda, porfa, que estaba escuchándoos aí emocionadísimos e que me pareceme moi ben. E tanto me parece moi ben que entendo que o Porto de Vigo, que xa explicou Teresa antes, o beneficio que representa ser nodal ou non ser nodal, tanto desde o punto de vista de proxección como de fondos económicos que transmitiría a Unión Europea, ¿no? Entonces, en vista de que entendemos que é importante para Vigo que o Porto sexa considerado nodal, é o momento de que as administracións galegas, en xeral, se poñan de acordo, independentemente do partido que sexan, para defender que se reconsideren aqueles criterios que neste momento deixan a Vigo desa consideración, que efectivamente está nas cantidades do transporte que ten cada porto e que hai portos que en determinadas mercancías supera Vigo, pero en cambio en outras mercancías como pesca ou automoción, Vigo supera, pero con creces a eses outros portos, non? Entón, hai que poñer en valor tamén isto, porque pode ser menor carga de transporte, pero maior carga económica, en moitos casos, precisamente polo tema automobilístico, non? Entón, eu creo que, en vez de estar sempre, como eu son do PP, e eu son do PSOE, e eu son do BNG, vamos a ter posicións contrarias. Non, vayamos a ter posicións conxuntas e defendamos que o Porto de Vigo sexa considerado porto nodal. E iso que se poña de acordo a Xunta de Galiza, a Diputación de Pontevedra, o Concello de Vigo e a Autoridade Portuaria de Vigo, porque ben é certo que os portos son do Estado, pero a Autoridade Portuaria non. Entonces, poñámonos todos de acordo, fagamos as xestións necesarias políticas e de presión. Tamén se hai que salir á rúa para defendelo, podemos facelo, pero poñámonos de acordo todas as institucións en defender que o Porto de Vigo sexa un porto nodal, porque acabamos de expresar a importancia que ten para a cidade desde o punto de vista económico e da proxección incluso da cidade cara ao exterior. Entonces, como hai uns criterios que deixan a Vigo fora, poñamos en valor aquelo que ten o Porto de Vigo
para que se modifiquen eses criterios e no 2027 que Vigo pueda ser considerado porto nodal. Estamos a tempo, entonces deixemos de tirarnos balóns uns a outros, poñámonos de acordo, sobre todo de maneira institucional, todas as institucións de Galiza, Concello, vuelvo a repetir, Deputación, Xunta de Galicia e Autoridade Portuaria. Pero tienes toda la razón, toda, absolutamente toda, y la suscribo desde lo primero hasta lo último que acabas de decir. Pero yo creo que en ese sentido hace falta algún elemento aglutinado. Es decir, es muy difícil poner de acuerdo a varias administraciones y a varias instituciones y a varias instancias que desde el punto de vista político, desde el punto de vista de pensamiento, están distanciados. ¿Quiénes o quiénes son los elementos que aglutinan, que son capaces de convencer a 5 o 6 instituciones de Vigo para que vayan conduciendo el coche en el mismo, o el barco, para que vayan patroneándolo con la misma dirección? Yo en estos momentos no lo encuentro en Vigo. No hay una institución o una persona o un colectivo con la suficiente autoridad para decir, oiga, se acabó de esta jaula de grillos, o vamos a ponernos de acuerdo porque lo que nos estamos jugando es algo muy superior a lo que estamos discutiendo. Es decir, y eso no hace falta nada más que hacer un viaje, nos vamos los 4 a Santander y nos damos cuenta que el puerto de Santander no puede competir con el de Vigo de ninguna manera. O propio goberno non tiene nada que ver. era unha aposta de a voluntade Entonces, que manifestaba Santander, o sea, que claro, o ninguneou. Claro, si es que es evidente. Entonces, ¿cuál opináis vosotros, que sois los que entendéis de esto, que puede ser el elemento que concorde o ayude a que las instituciones, las diferentes instituciones que piensan distinto, que están en distintos posicionamientos políticos o ideológicos, etcétera, etcétera, puede ponerse de acuerdo y decir, se acabó? Aquí hay que hacer como decía hace mucho tiempo un amigo mío que estaba en política, decía, hay que hacer un puente, lo podemos hacer de cartón, de madera, de piedra, pero lo que hai que hacer es un puente. Bueno, pues esto es una cosa moi parecida, ¿no? Pois a miña resposta é a Confederación de Empresarios, que foi a que liderou a reivindicación das infraestructuras e do corredor atlántico, e puso de acordo a comunidades como Asturias, Castilla e León e Galicia nesta demanda. Eu penso que unha institución que xa se pronunciou ao respecto, pero que ten entre os seus asociados os empresarios da pesca, do naval, da automoción, que son os que máis interés teñen en isto. Eu penso que... Es que yo no lo sé. Claro, desde logo... Eu estou convencido que a próxima vez que se tome unha decisión sobre portos nodais, Vigo vai a entrar, porque xa a lección está aprendida. Pensemos que daquela a ver quen goberna. A lección, goberne con goberno. Non dixo eso, non dixo eso o comisionado o que máis influencia pode ter, non o quero nomear, porque para algún sea bicha, pero o Concello ten unha influencia impresionante sobre o goberno central, que non o quero recoñecer, que non o recoñeza, ten que xogar un papel fundamental. Estou convencido de que se vai a xogar. Pois é el Celta, a mí me da igual. Pero, Xulio, toda esa influencia, e vengo comisionado a Vigo, a primeira vez que ven a Vigo despois de 2 anos, e di que justifica que non sea designado Porto Nodal, e di que non vai chegar, que non vai a chegar para a seguinte. É que as palabras... Porque se dá por feito que a pesca en Vigo vai a ir a baixa. Bueno, vamos porque a seguir están deixando a pesca tamén donde Claro, están se non deixando. Nos quedan 10 minutos e quero tratar un tema que creo que unha das grandes preocupacións, creo que de toda a sociedade, que vai pasar con este plan de rearme que se fala na Unión Europea, porque se di que hai que aumentar o gasto en España en 3.500 millóns, o gasto en defensa. Estamos ahora mesmo, que o último dato, 1,5 no PIB, e chegar ao 2. E claro, a xente se pregunta tamén, este diñeiro de onde vai sair? Me van recortar certas prestacións máis ben sociais para aumentar en defensa por un posible conflito nun futuro? Hai un debate, creo que é moi interesante aquí. Olaya.
A ver, hai un debate que en 10 minutos é imposible. Non va a dar, pero bueno, sí, o sei. No, pero é que dar unha opinión sin expresar as razóns de por que se ten esa opinión é moi difícil, Bueno, tes ¿no? un par de minutos para expresarla. Pero a min preocúpame moitísimo a posición que teñen os mandatarios europeos, incluído o mandatario do Estado español, en esta posición de rearme e en esta posición que poderíamos decir de toque de tambores de guerra, porque cando se está falando como están falando eles, desde logo nos asusta, porque parece que nos están preparando para unha guerra, incluso nos dan argumentos que realmente son cuando menos sospeitosos de que sexan verdad ou non. Entonces, eu creo que estar nesta posición en este momento, dicindo que para facer frente aos Estados Unidos, cando é unha supeditación máis aos Estados Unidos, porque o que vai gastar Europa en armamento, yo vai a dar Estados Unidos que ellos vai a comprar as armas. Entonces, non digamos, porque se nos inventan relatos que é o que se nos transmite e a xente os cree. E realmente hai un trasfondo que volve ser a supeditación de Europa aos Estados Unidos. Outra vez, a guerra de Ucrania se montou porque Estados Unidos estaba interesado en que se montara esa guerra. Ahora, con o posicionamento de Trump nos intereses do que son os minerais e as terras raras, etc., e o que quere conseguir Trump no que sea a pacificación da guerra, daste conta de que efectivamente onde estaba o interese dos Estados Unidos, ademais do que significa de estrategia para frenar a China, porque hai un montón de conflitos no planeta que están propiciados por Estados Unidos para o enfrontamento de maneira de superficie contra China. E, polo tanto, digo que é moi difícil falar desto en tan pouco tempo, pero eu creo que é un error prepararnos para a guerra e que deberíamos estar preparándonos para utilizar as vías diplomáticas para acabar con esa guerra, con outras guerras, con a guerra de Palestina, con a guerra de Palestina, que pasou estes días o que pasou e nadie dice nada contra Israel, nadie dice, Europa non abre a boca contra Israel, cando está facendo unha masacre como a que está facendo estes días, despois do que fixo durante máis dun ano, e en cambio nos estamos armando para facerlle frente a Rusia, porque vai a invadir a Europa, nos dice que Rusia vai a invadir a Europa. Hombre, por favor. Teresa. Bueno, a ver, eu teño a miña opinión a este respecto. Creo que é un debate ineludible e que ten que ir ao Parlamento, sin dúbida. Vamos a ver, Europa ten uns compromisos a este respecto, España ten uns compromisos a este respecto que ten que cumprir, o sea, non podemos continuar menguando a credibilidade de España nas súas opinións. Estábamos moi afeitos a que o Paganini da defensa de Europa se facía a través da OTAN e con inversión dos Estados Unidos, e o Paganini dixo ata aquí chegamos. Nesta postura eu vexo un pouco o interés de que sabe que a industria paralizouse neste ámbito en Europa e di, bueno, van a ter que recurrir ás industrias americanas e facemos caixa. Isto é o que eu rechazo de plano, o sea, que este incremento da inversión, que falamos este ano entre 3.500 e 5.000, que vaya para a caixa dos estadounidenses. Nos temos que aproveitar isto na industria española. E, ademais, a industria española que en temas defensivos é a cuarta de Europa, o sea, que non somos uns chaiñas, o sea, que temos esa posibilidade. Entón, hai que aproveitala. Eu non falo de defensa e de guerra, Olalla, eu falo de defensa na paz. O sea, é que, ademais, vímolo na Dana. Cando entrou o exército foi cando se empezaron a resolver certos temas. Quen é o artífice da reconstrucción en Valencia? Pois mira, un militar xubilado. O sea, que quero decir que isto hai que aproveitarlo. A mellor o que temos tamén é que educar un pouco. Non, temos que educar un pouco a población
entre que o exército non é unha forza de guerra, que é unha forza de paz, e a utilidade do exército. Bueno, Isto pero o que se nos vamos está a ver, transmitindo é o contrario. o gasto de defensa na industria hai que aproveitalo para infraestructuras, para drones, para inteligencia artificial. Hai moitas empresas que traballan nesto e hai que potencialas. De feito, todas están ahora captando know-how que se chama, porque ven que isto é unha posibilidade de futuro para a economía. Entón, isto temos que aproveitalo. Non só eso, o sea, eu falo de unha inversión dual, civil-militar. Das poucas cousas, a única cousa que o comisionado na súa visita a Vigo dixo que eu valoro positivamente é que podemos captar fondos para mellorar as infraestructuras. De feito, o corredor xa utilizou fondos de defensa nunca na comunidade galega, noutras comunidades, pois creo que foi o País Vasco, non sei se Salamanca, pero quero dicir, eso hai que aproveitalo para mellorar as infraestructuras que van a ser duais, ou van a ser infraestructuras para a población civil e para que se podan facer os desplazamentos militares de maneira rápida e áxil. Entón, eso é o que eu vexo e, por suposto, que isto non sexa unha decisión do presidente do goberno, que o que pretende é utilizar o artigo 9 da Lei de Presupostos prorrogada de 2023 que permitía o trasvase de partidas en diferentes rúbricas, que non pode facer eso. O sea, nós non estamos porque se diminúa o gasto social en costa de defensa. Nós o que queremos é que vaya ao Parlamento, que o discutan os grupos no Parlamento. Que estamos fora de tempo, teño que escutar a Orio a Xulio. Perdón, si me lo digo. No, yo lo tengo muy claro en el sentido de que las decisiones de esta naturaleza tienen que tomarlas el Parlamento, esto indiscutiblemente. Entonces, yo creo que en este caso el presidente Sánchez no puede acudir a subterfugios, ni puede disimulos, ni tiene que ir al Parlamento, tiene que expresar las condiciones en las que este incremento del gasto militar se va a producir, y tiene que escuchar la opinión de los diferentes grupos políticos en sede parlamentaria, que es donde se deben discutir estas. A mí personalmente el decreto ley se me ponen los pelos de punta cada vez que lo oigo. Y luego, por otra parte, además, pues hombre, yo siempre acudo a lo mismo, es decir, a las víctimas de la fiesta. Evidentemente, la estampa de Volodymyr Zelensky en la Casa Blanca a mí se me ha quedado grabada hasta a sangre y fuego. Qué humillación. Y entonces ese tipo de humillación, ese comportamiento indescriptible del presidente y del vicepresidente de los Estados Unidos, pues hombre, a mí es que me ha dejado huella para el resto de mis días. Y entonces creo que eso es una estampa que no puede volver a repetirse. Xulio. Eu creo que é un debate interesantísimo no que volveremos a retomar a primeira vez. Dispoñer dun montón de tempo, pero eu creo que esquecedes algo crucial. Europa é un privilexio. Que teñamos a Unión Europea é un absoluto privilexio. E hai que fomentar todo o que supoña Unión Europea, tamén no terreno da seguridade e da defensa. Hai que apoialo absolutamente todo, porque é a esperanza do planeta Tierra. E perdonade que me poña nestes términos. Porque é algo crucial. Hoxe hai regímenes autoritarios, Rusia, China, cada vez máis Estados Unidos, donde hasta o presidente do Tribunal Supremo conservador ten que chamarlle a atención e dicirlle que se está esquecendo dos dereitos humanos ao señor novo presidente Trump, que é unha absoluta barbaridade, e que non fai máis que firmar decretos, no que a democracia parece que desapareceu totalmente en Estados Unidos, que non poña o acento en Europa é que se está equivocando radicalmente. O nacionalismo se supera viaxando. Como se nota que non coñecedes
a situación dos países nórdicos, de Rumanía, de Polonia, que sí lle teñen medo ao señor Putin, Finlandia. que sí teñen medo a que entren Bueno, nos seus países, Rumanía que sí non é teñen un medo exemplo de democracia, ao seu expansionismo. No. Acaban de vetar candidatos simplemente porque non lle gustan. Perdona, Nas, que? nas eleccións En Rumanía. de Rumanía, Rumanía, seleccións de Rumanía. gana un candidato Non que te pares despois o vetan na nunha segunda anécdota. volta. Eso Eu non estou é falando precisamente dunha democrático. situación dunha serie de países que pertenecen á Unión Europea que asinten total e brutalmente e que non teñamos presente que hai, felizmente, señores como Delors que fan un informe no que din que ten que aumentar a Unión Europea tamén nos temas de defensa e tamén en facer unha industria de defensa en Europa, non depender de Estados Unidos. Que non quera desde a esquerda aproveitar, e o digo si é necesario decirlo así, aproveitar este momento para desembarazarse do xugo imperialista, que lle encantará a esquerda escoitar eso, xugo imperialista, yanqui, etc, etc, que non intente aproveitar cando o seu presidente está sendo o portavoz da extrema dereita mundial que pretende levar a todos os países a involución, a marcha atrás, ao autoritarismo tipo Putin, etc, e que non entenda que eso é crucial, que é vital para Europa, é non entender nada, e pasar de aí a política pequena, porque o Partido Popular o entende en Europa, e o vota en Europa, e pasar aquí a política pequena, que coas dificultades da maioría do goberno, da maioría que permitiu que se elexira un presidente como Sánchez, permitir... Pero eso hai que contarlo en el Parlamento. Claro. Hai que Eso, contarlo. Julio, Hai que contarlo en el Parlamento, que estou fora de que es donde debe ir. Claro, é Fora- unha ferrolana que non mira por Mira, Espera, como esperad, o no, no, Popular parad, o que parad, quere que tengo que aproveitar cortarvos. a división do Xulio, Parlamento, Xulio. é o único que quere, non quere defender Naval isto que ya estou está en esperad, diciendo, Ferrol. quere outra E cousa. Yolanda Hay que non probarlo. defende eso. A ver, Bueno, a ver, esperade, que entender. teño Hay que que rematar porque probarlo. estamos fora de tempo e xa me están Continuamos botando fora de bronca. tempo. Xulio, Laia, Teresa, Oriol, placer os 4, ata a próxima. Gracias. Veña, moitas grazas. E a semana Boa que ven tarde. vais Vigo a debate aquí en Televigo, adeus.